No ano 2009 a traballadora tivo unha filla, tivo que solicitar unha reducción de xornada por uns problemas cos que naceu a súa filla e nese momento a empresa negoulle a reducción de xornada, tuvo que reclamala no xulgado que a gañou. A empresa non aceptou a resolución e deixou a traballadora sin traballo efectivo durante meses, tendo que volver reclamar no xulgado e despedido. Entonces, o xulgado llegou novamente a readmitir a Nélida Pisco e a poñerlle unhas condicións adaptadas a esa reducción. Esas condicións adaptadas non foron as de sentencia e entonces puxoselle un traballo no que non pode ter contacto cos seus compañeiros, no que non se lle atende o teléfono cando ten calquer tipo de avería durante a conducción. Pasado 28 de decembro recibe unha carta da empresa dicindolle que a despide porque a DGT lle retira o carné de conducción. Foi a empresa quen insta a DGT a que lle retire o carné de conducir aducindo que a traballadora está seguindo un proceso psiquiátrico e que de seguimento psiquiátrico e que toma unha medicación que impide a normal desenvolvemento da súa condición, o cal é rotundamente falso e se presentaron xa os informes que acreditan que desde o ano 2012 a traballadora non sigue ningún tipo de seguimento psiquiátrico e que en todo caso de ter que seguir sería por consecuencia do acoso laboral que sofre por parte da empresa e que non toma ningún tipo de indicación tamén desde o ano 2012, posto que ademais está dando lactancia materna a súa segunda filla. Entón, non é certo que ocurra esta circunstancia, sin embargo, a DGT, sin preguntar na outra parte, actúa de inicio, deixándoa sin carné de conducir